Hola, buenas noites. É así, este rito de apertura da Porta Santa que dá pé a inaugurar o ano Xacobeo, pois ten este rito totalmente cristián, católico, que é costume na catedral desde hai séculos, pero o curioso o que se sae do guión do cristianismo é que moitas das persoas que acoden nas primeiras horas do 1º de xaneiro de cada ano santo, cando é derribada a porta se pecha con mampostería, se pecha definitivamente, non é unha porta que abre e pecha de madeira como as tradicionais. Cando é derrubida, pois moita xente se leva pequenos anaquiños dos restos do que foi o peche da porta, moitos lo levan como simplemente como un recordo daquel ano santo, pero outros están convencidos de que aquel anaquiño de Porta Santa será un perfecto, unha especie de talismán, un elemento de boa suerte. Moita xente lo leva consigo para iso, para traer a boa sorte. É apenas un dos moitísimos ritos que hai en torno á peregrinaxe a Compostela, e que na propia catedral tamén se siguen facendo, non? Ritos que aínda están vivos. Para cumprir con outros dos ritos da tradición xacobea, compre dirixirse á porta principal do templo, concretamente o Pórtico da Gloria. Sí, no Pórtico da Gloria, a antiga entrada principal da catedral, aquela obra de arte magnífica que hai na entrada principal desde a Praza do Obradoiro a catedral. Ali se levan tamén un par de ritos que nada teñen que ver coa tradición cristiana, pero que pouco a pouco se teñen ido afianzando e consolidando a través dos anos. Por exemplo, veremos que en moitísimas ocasións, especialmente os días da maior afluencia de peregrinos, na pilar central do Pórtico de la Gloria, onde hai unos pequenos ocos que teñen unha forma especialmente para poñer as mans, pois moitos visitantes, peregrinos, fiéis, curiosos, poñen a man sobre estes ocos do pilar, a vez que piden 5 desexos que, no caso dos creíntes, van acompañados de 5 Padre Nuestros, pero que o rito, al non ser un rito oficial e cristiano, pois dá igual, porque moitísimos peregrinos, visitantes, curiosos, ou simplemente por pura tradición fan este ritual co ánimo de que o apóstolo Santiago cumpra eses 5 desexos. Apenas un dos ritos que hai no Pórtico de la Gloria, porque outro tamén seguramente moi coñecido dos ointes, dar a volta a ese mismo pilar. Pola parte de atrás hai unha imaxe axeonllada que mira cara ao altar principal, que se atribúe ao mestre Mateo. O mestre Mateo é autor, o escultor que fixo o Pórtico de la Gloria. Sobre este santo tamén, o que se chama popularmente o Santo dos Croques, normalmente os visitantes, os peregrinos, tamén dan 3 golpes, agachándose, golpeando a súa cabeza coa propia cabeza do mestre Mateo, coa intención de que de transmitirlle de que o xenio que fixo aquela escultura tan fermosa, pois se lle contaxie ou se traspase aquela sabeduría, aquel ingenio, aquela habilidade. É un rito que tamén se cumpre noutras iglesias, noutros cultos cristiáns. Por exemplo, se me ven ahora a la memoria, por exemplo, San Julián de Aguete, onde o santo tamén se golpea contra a cabeza dos doentes para curar os males.
pero no caso do mestre Mateo principalmente e tradicionalmente é para máis que nada transmitir a sabedoría. Sabes que co paso do tempo moitas veces os ritos e os costumes e as creencias van mudando. No caso do Santo dos Croques da Catedral de Compostela tamén hai xente que quere facer este sinxelo rito simplemente para tamén curar a súa dor de cabeza ou calquera outro mal relacionado coa cabeza. Non se sabe cal é a orixe desta práctica, verdade? A orixe está indeterminada. O certo é que se atribuye aos estudantes composteláns da Universidade de Santiago que querían lograr unha especie de pequeno milagre, esos pequenos favores que se lle piden ás veces ás imaxes religiosas, neste caso para mellorar os seus exámenes, os seus conhecimentos e aprobar as probas. É dicir, temos por unha banda a apertura a Porta Santa, a Porta do Perdón, temos o Santo dos Croques, que é outro dos ritos, digamos que oficiais, e o terceiro e o máis importante, se cadra, sería o de abrazar a imaxe de Santiago, claro. Abrazar a imaxe de Santiago é un rito que quizá é o máis popular de todos, non? Accedendo por las escaleiras que van desde a Capela do Pilar, pasando por detrás, por riba do altar e xusto por detrás da imaxe do santo que preside o altar da catedral. Moitas veces moitos peregrinos a costume máis extendida a de abrazar o santo por detrás. Este rito que tamén ten moitas variantes noutros lugares, noutras igrexas, noutros cultos, procesións en Galicia, pretende tamén pois levarse un pouco desa gracia, ¿no? que gracia sobrenatural que aparentemente para os crentes otorga calquera santo, calquera virxe ou calquera imaxe religiosa de estas características, ¿no? Por exemplo, se me ocurre, por exemplo, agora a Virxe do Corpiño, cando sale en procesión, por exemplo, moita xente para lograr a súa bendición, o seu amparo, pasa por debaixo, durante a procesión pasa por debaixo da imaxe entre os romeros, ou, por exemplo, en a Virxe da Franqueira, ou tantas outras, moita xente frota os pañuelos ou frota calquera prenda íntima ou propia deles para que algo dese santo, algo desa imaxe quede na prenda e levarlo consigo, non? Neste caso é unha versión digamos de esa necesidade ou dese interés por levarse algo do santo que ademais dunha mostra obviamente de unha mostra cariñosa, obviamente pretende esta bendición do santo. Fora da catedral, na parte sur da Praza do Obradoiro, hai unha fonte na que beben os peregrinos e que leva o nome do apóstolo, e que ten capacidades curativas. Sí, hai esta fonte que está frente ao Paso de Fonseca, ten unhas propiedades curativas. O mesmo San Francisco de Siena, na súa visita a Compostela, di a lenda que lavou os ollos nesta fonte e curou a vista. Pero esta fonte tamén se lle atribúe outro pequeno milagre relacionado coa chegada do apóstolo, que tamén é que nada menos que os bois que a mítica reina Lupa habría dado aos seguidores de Santiago para traer o corpo ata o lugar do enterramento, pois terían bebido aí e terían detenido nese lugar que fora o elegido posteriormente, segundo a tradición, para soterrar definitivamente os restos do apóstolo. Hai base para creer que o nove está constantemente presente, que o nove se repite máis do que cabería agardar en todo o que ten que ver coa Catedral de Santiago? Dende logo, todos os especialistas coinciden en asegurar que o nove é o número máis representativo da Catedral de Santiago, como é de moitas outras
catedrais do medievo, no? Temos que lembrar que os mestres canteiros, os mestres constructores que fixeron tanto a Catedral de Santiago como moitas outras posuían uns coñecementos non só xa falando da xeometría, sino comparando esa xeometría otorgando esa xeometría un simbolismo moi especial. A catedral aparentemente comenzou a construirse no ano sobre o ano 1075 e rematou, digamos que a parte principal pasado o 1100, pero segundo o propio Códice Calixtino, que é un das fontes de referencia para coñecer a historia de Santiago, a súa catedral, o número 9 está presente en moitísimas partes. Por exemplo 9 son as naves, 63, é dicir, 7 veces 9 son os pilares, 63 tamén son as vidrieras, que tamén ten 9 capelas, 9 coros, 72 sitiales, e na súa orixe a previsión era facer a catedral tamén con 9 torres. É dicir, que o 9 era o número que estaba relacionado con a construcción desta catedral. Cabe preguntarse que simbolismo tiña o 9 para os constructores, para os diseñadores desta obra grandiosa para aquela época, é que especialmente o máis cristiano e o máis ortodoxo da simboloxía que se le poden atribuir o 9 na catedral é que pois o 9 significa, por exemplo, na tradición cristiana, o número de tipos de anxos que existen, pero tamén 3 veces 3, é dicir, 3 veces a Trinidade que está tamén representada no interior da igrexa, especialmente sobre o altar central, que está, como vemos, representada na súa arquitectura en nos pilares, nas capelas, nas naves, nas vidrieras, en fin, en multitud de elementos que non por casualidade, por suposto, os que diseñaron este edificio pois tiñan en conta esta simboloxía e quixeron que o 9 fora un número representativo. Tamén hai quen se fixou nas expresións humorísticas no pórtico. Que nos pode indicar todo isto, Carlos? Sí, é máis que nada unha das curiosidades máis interesantes da catedral, porque lembremos que o humor non suele estar presente na tradición cristiana, e moito menos na iconografía cristiana, salvo algunhas excepcións que sí que as hai. Pero, por exemplo, no pórtico da Gloria e a representación do profeta Daniel, que neste caso está sonrindo, algunha actitude pouco habitual nas imaxes religiosas representadas normalmente nas catedrales medievais, que neste caso pois é totalmente evidente, non? O que moitas veces eso podemos velo en moitísimas expresións artísticas. Moitas veces os propios artistas pois tentaban poñer algunha cousa que saíse do habitual, do máis clásico da iconografía cristiana. En este caso quixeron representar ao profeta sonrindo, como tamén hai outros guiños humorísticos dentro do pórtico de la Gloria. Por exemplo, no arco da dereita, na parte superior onde se representa o inferno, hai unha especie de lambón queriendo engulir o que semella unha empanada, ¿no? Pero ten unha cobra que lle apreta a gorxa e que por iso non pode comer. Tamén hai un bebedor que está tentando beber o viño, pero que está boca abaixo e o viño non cae, ¿no? En fin, son pequenos guiños que se representan na catedral e que chaman a atención dos curiosos que se fixan especialmente nestas cuestión pouco habituales na iconografía medieval.
Podemos tamén concluir, despois dos diferentes estudos arqueolóxicos, das exploracións realizadas, que a Catedral de Santiago, a importancia do lugar que ocupa a Catedral de Santiago é moi anterior, porque antes houbo tamén un templo na honra a Júpiter. Sí, non son nas excavacións que se realizaron especialmente na primeira metade do século pasado, saíron a luz que o que non hai dúbida é que a catedral, o lugar onde hoxe a Catedral de Santiago foi un lugar de culto prácticamente desde a época megalítica, porque ademais dos restos romanos e suevos que se atoparon, tamén se encontrou una área romana dedicada al dios Júpiter, tamén algunhas estelas cristianas, por supuesto, paleocristianas, ou sea, das primeiras épocas do cristianismo, pero tamén nos estratos máis antigos atopáronse restos megalíticos, o que indica que xa en tempos recuados era este lugar un lugar de culto. Carlos, un dos famosos peregrinos que visitaron Compostela, aínda que coa suficiente discreción como para non quedar registrado na historia, foi San Francisco de Asís. Sí, pois San Francisco de Asís, que ademais se lle debe a construción do convento de San Francisco, polo menos un milagre a que se le atribuye. Di a tradición que o santo de Asís peregrinou a Santiago en a súa estancia na capital compostelana, pois vivía na casa dun pequeno carboeiro chamado Cotolai, que vivía no Monte Pedroso. Este santo de Asís encargoulle ao pobre carboeiro a construción dun convento para a súa orde. Presentáronse dous problemas. O lugar elexido era onde hoxe se atopa o convento de San Francisco, que naquela chamábase Val de Deus, que era propiedade dos monxes de San Martiño Pinario. Pois os monxes de San Martiño pois dixéronle que só lle daban un terreno suficiente como de que que o terreo debía medirse co tamaño que pudieran estirar unha pel de boi. A tradición conta que cortaron a pel de boi en finas tiriñas, de modo de que ampliar todo o perímetro hasta conseguir o que hoxe é o convento. O segundo requisito que lle ponían os monxes de San Martiño era que debía entregar unha cesta de truitas, algo que se cumpriu hasta ben entrado o século XIX como tributo. Pero o máis increíble, o máis lendario de toda esa historia é que a financiación do convento, dado que Cotolai era un home pobre, pois se debeu a que o santo de Asís dixolle que excavara en un lugar moi cercano á súa casa, un lugar onde se atopaba unha fonte, e ali atopou tesouro co que poido financiar o convento. Esta é a lenda fantástica, con poucos ingredientes históricos, pero o certo que o convento de San Francisco aínda sigue aí na capital compostelana, e a tumba de Cotolai, o carboeiro que suceda testemunho da súa existencia, tamén se atopa na entrada do convento. Comezamos falando de ritos e de maxia na catedral, rematamos así. Non sei se queda algún outro ou recordas algún outro que estea ben cargado tamén de simbolismo. Quedan moitos. Os ritos de peregrinaxe a Compostela son moitísimos. Noutra ocasión podemos falar deles, pero hai un que lamentablemente está perdido, que practicabas en tempos medievais, e que dá conta do seu carácter iniciático, o carácter de renovación espiritual que suponía o Camiño de Santiago. O rito consistía en que os peregrinos debían cambiarse de ropa
ao chegar á catedral debían deixar a roupa coa que tiñan feito o camiño nos tellados da Praza da Civechería, poñerse, por suposto, a partir de ese momento roupa nova. Ese é un ritual totalmente cargado de simbolismo e que dá unha mostra do carácter iniciático que tiña o Camiño de Santiago, o carácter de renovación espiritual, de cambio de vida que supoñía para os peregrinos. Pois aí está, en tempos medievais os peregrinos celebraban un rito cargado de simbolismo no que deixaban as súas ropas vellas, coas que fixeran o camiño, que daba no tellado da actual praza de Acivechería como un acto de renacemento a unha nova vida, un deses ritos xa perdidos, pero que nos fala as claras de como todo o camiño e a peregrinaxe a Compostela está plagada de maxia e de simbolismo ao longo dos séculos. Moitísimas grazas, como sempre, por estar aí, Carlos. Seguiremos seguramente noutra ocasión onde hoxe imos deixalo con outros rituais e outros simbolismos. Sí, hai outros ritos que tentaremos falaremos deles noutra ocasión, relacionados con pequeñas pedriñas que se levan ao longo do camiño, de sellos en cruces de madeira, en fin, unha serie de ritos propios do peregrinar que tamén falaremos noutra ocasión. Ata a próxima semana, se te parece? Ata a próxima semana.